streaming este acto. Quero darvos a benvida a esta jornada, a este encontro. Hoxe imos facer balance, imos repasar o que ten acontecido dende o pasado 6 de xullo de 2023, o día no que chegar a saber cal é o significado de algo, comprender o que di alguén. E atender que... Nada, quería darte a benvida e tamén pois o agradecemento por acompañarnos nunha semana como esta. Moitísimas grazas. Buenos días a todas y a todos, y yo encantado de estar aquí, por supuesto, en este acto que para mí es una satisfacción de verdad. Agora falamos. Imos falar tamén de asociacionismo con Rafael Carrera, que ven representando a Coxapo, con máis de 20 anos de trayectoria. Presidente da Deputación de Pontevedra. Bueno, eu vou pedir agora ao presidente, a Luís López, que peche o acto, pero revisando... Provincial, diputados, deputadas, alcaldes, alcaldesas, colectivos aquí presentes, medios de comunicación, veciños e veciñas, moi bo día a todos e a todas. Eu, en cuestión de poucos días, este goberno da Diputación vai chegar ao ecuador do seu mandato, onde vamos a cumprir 2 anos ao fronte das responsabilidades que nos encomendaron os veciños e veciñas de Pontevedra. E como cada vez que toca facer balance, son moitas as decisións, os proxectos, os datos que cumpriría lembrar, pero todos xiran alrededor dunhas preguntas cuxa resposta o resume todo. De Pontevedra, unha institución máis eficaz á hora de atender as necesidades reais dos veciños desde a aldea máis pequena ata a rúa máis céntrica de Vigo. Eu, con toda a modestia, amigas e amigos, estou convencido de que a resposta a estas preguntas é un sí.